Diario Cultural Z. Estamos nese mes do ano no que os logos empresariais se tinguen de cores. Tanto ten que o resto do ano haxa escuridade total. E aínda así, aínda estando nesas semanas nas que se presume da máxima diversidade, aínda haberá a quen se lle encha a boca demais e considere necesario cuspir ese desprezo que se fai bola. Pero pasa unha cousa, pasa que cando nos tildan de excéntricas, no mellor dos casos, claro, non se dan conta de que na propia palabra que pronuncian vai a nosa protesta. Excéntricas, empurráronnos ás marxes. Tanto teimaron niso que agora aí hai outro epicentro. Benvidas a este Diario Cultural Z. A verdade é que iso das marxes tamén depende de como se queira mirar. Aquí imos procurar abrir ben os ollos ante esas excentricidades todas, sexan do amor, de xénero, de lingua ou desas culturas disque periféricas, que, por certo, o de excéntricas collémosllelo prestado a Ángela Lema e Sara Villar, porque así foi como titularon o poemario que hoxe veñen presentar aquí no Z, na sección de Sica Romero. Pero antes diso, vou saudar a Marta Coira. Que tal? Como estás? Hola, moi boas. Pois, genial. Sempre facedes unhas introducións super chulas, a verdade. Admiración total. Que ti completas con eses comentarios a veces vacilando, outras comentando os temas que traemos aquí no programa. Hoxe que toca? Pois, hoxe vacilar no, porque me parece unha protesta necesaria que se fai. Entonces vou comentar os temas que imos tratar hoxe. Lectures en Ruta, que é unha iniciativa que conxuga descubrir a literatura e o territorio en Cataluña. Ímonos outra vez aos marxes, ímonos outra vez a esas linguas do Estado que non son nin o galego nin o español. Imos falar tamén de videoxogos indies galegos. Sabedes que eu sempre veño aquí a falar e a facer recomendacións. Pois dime de conta de que en todo este ano que levamos nunca fixe unha recomendación sobre indies galegos, sobre videoxogos feitos aquí na nosa terra, sexan ben en galego, están ambientados en Galicia, ou algún que outro hai por aí en inglés, pero bueno, ímolos descubrir máis tarde. Así que hoxe hai un mix. Sí, hoxe vale. Hai un mix de pequenos xogos que a min me gustaron, que me chamaron a atención, entonces recomendo para que todo o mundo xogue. Imos tamén estar moi ben acompañadas polas nosas colaboradoras. Vai vir Ana Abad de la Riva con esa maga que preguntamos no seu día. Non hai magas mulleres? Pois si as hai, hoxe temos unha e chámase Aldara. Tamén, como dixeches antes, vai pasar por aquí Sica Romero, acompañada de Ángela Lema e Sara Villar, para failar de ese poemario que se chama Excéntricas, e remataremos escoitando algunha canción que outra, porque foron os premios Martín Kodaks e bueno, os gañadores están aí e tamén lle queremos facer pois un guiño desde aquí, desde o Z. Imos facer un mini repaso por algunha das categorías galardoadas, pero antes, moito máis que iso. Ens van prometre una ciudad estrellada, pero curro sin contrato 12 horas frente al mar, bronceada y cabreada. Sirvo birra a un alemán que me canta Nah, woman, not cry. Precariete, bicicles, sous de mes, s'il vous plaît, Xuligun, que es que se dan que xen, no sé què. Disculpe, señorita, me está asustando el bebé. Un dia lliure a la setmana i ens pensem que ja estem bé. Jo què sé, res a fer, tampoc cal desperdiciar. Sempre queden les bolleres que correm a l'Empordà. I sí que és blanca la violencia salarial, que yo cobro más del doble que el compa del Senegal. ¿Quién está delante? ¿Quién está detrás? ¿Quién fríe patatas? ¿Quién sirve el agua con gas? Si no somos las mismas hermanas, las del chiringuito y las del campo de manzana. Es que hoy a mi compañía le falla la cobertura, pero me da igual, no necesito eso ahora. Voy al bosque más profundo a que me dé la brisa. Mira, esta canción de Maio fala tamén doutras marxes, as marxes da precariedade, que tamén están aí e tamén nos afectan a moitas e moitos. De feito, o disco de Maio no que se inclúe esta canción chamase así, Desde as marxes, así que moi acaído neste tempo no que quixemos cumprir cunha das promesas que nos fixemos aquí no Z ao inicio de tempada. Non queríamos que este programa mirase únicamente a cultura que se fai e que ocorre aquí en Galicia, tamén queríamos botar un pouco a vista cara a fora, mirar que se está facendo, que está facendo a xente Z en euskera, en catalán, en asturiano, niso que lle chaman tamén a periferia, non? Outra vez iso. Había xa algúns programas nos que non pegábamos ese chimpo lingüístico,
Así que hoxe toca, queremos coñecer unha iniciativa que se leva facendo xa dende hai uns 6 anos en Cataluña, que se chama Lecturas en Ruta, e que, ademais, igual tamén é interesante para alguén de aquí, e se non, xa veredes. Lecturas en Ruta ven sendo un proxecto pensado para que xente de entre 18 e 30 anos, si é esta edición, antes era entre 18 e 25, agora ampliaron un pouco ese marco, pois que pasen varias findes visitando diferentes lugares de Cataluña e mergullándose na literatura a través dese territorio que van descubrindo. Vaya, ven sendo como unha especie de campamento de verán, pero para amantes da lectura. Ti imagina, Marta, o que sei, unha finde en Catoira, outra en Cangas, outra en Porto Marín, todo isto a través de autoras e de libros ambientados neses espazos. Outra na Mariña Lucense, na Ribeira Sacra, será por sitios bonitos e sitios con literatura, sitios literarios aquí en Galicia. Podíase extrapolar esta iniciativa aquí, podíase ampliar. É bonito deste proxecto que algunhas das persoas que empezaron como participantes nel, pois acabaron pasando a organización, tanto se sentiron identificadas co proxecto e coa iniciativa que quixeron estar dende a outra banda. É o caso de Ona Salvat, que agora traballa en Tramoia Cultura, logo de estar presente en varias edicións como participantes. Ela explicounos en catalán, iso sí, pero seguro que entendedes que hai isto de Lecturas en Ruta e dontounos un xisco de edición deste ano. Doncs el Lectures en Ruta és un programa de caps de setmana d'activitat literària, de descoberta i d'immersió literària, per joves d'entre 18 i 30 anys, enguany, i se'n podran saber més coses a partir del 19 de juny aproximadament. Revelarem tots els indrets que visitarem, que ja podem avançar que són per tot Catalunya, i també totes les iniciatives editorials, llibreries i professionals i fires i festivals que coneixerem i visitarem a la 6a edició. Enguany en Lectures en Ruta inclourà sobretot a professionals del sector, més que no pas autors, però també tindrem algun autor, també tindrem algun traductor molt jove, que això fa molta il·lusió, perquè volem això, aquest any volem visibilitzar tots els oficis del llibre i, òbviament, la gent jove que fa tots els oficis del llibre. Aí, pois toda a xente moza que traballa alrededor deses oficios do libro estará presentes neste Lecturas en Ruta 2023. Aí nos deixaba Ona algunhas pistas sobre a edición deste ano para coñecer todos os detalles. Aínda hai que esperar o 19 de xuño. Aí irán publicando xa máis información, pero podedes buscalos nas súas redes, por exemplo, en Lecturas en Ruta. Así podedes atopalos no Instagram. O caso é que, Marta, nos preguntámoslle a Ona, así como que tira unha pedra ao aire, a ver se canta o cuco ou non, se non habería por casualidade algunha persoa galega aí metida no allo. E bingo. Tiña que haber un galego ou unha galega. De que parte de Galicia? Contame. É que, mira, non é unha persoa que nacera aquí en Galicia. Naceu aló en Cataluña, participou en varias edicións desta iniciativa, pero que media familia é daqui de Galicia, de Valga. Bueno, entramos en terreo perigoso. En Proximidade Valga comarcal. hai dúas persoas importantes ahora mismo, unha é Michenlo e a outra é a nosa seguinte convidada, entón, non? A nosa seguinte convidada, que a máis fala un galego perfecto. Hola, Georgina, que tal? Hola, que tal? Georgina Giner, que é a nosa convidada neste Z, que di Marta que se sorprende con que sexas de medio de Valga porque ela de Catoira, non sabes? Entón, vaille un pouco preto a cousa. Por favor, dime que conoces Catoira, non me deixes así, Georgina. Sí, de feito, o meu sitio onde eu estou cando veño a Galicia é Dimo, que está en Catoira. Ai, non me fastidies que eres de Dimo, ves a Dimo, tes familia en Dimo. Teño familia en Dimo, é o meu sitio favorito, creo. Mira, pois a próxima vez que veñas intercambiamos teléfonos e fasme unha chamada e vémonos porque isto hai que unir fronteiras, que unha catalana sexa de Valga e teña casa en Dimo ou sexa o seu sitio favorito, a verdade é de agradecer, non? Eu non sei se ti alá en Cataluña comentas as amigas e os amigos pois estas zonas de Galicia como poden ser Valga e Catoira quizáis desconocidas para que non son dali. Sí, claro. De feito, que as miñas amigas estamos vendo de reunirnos, de pasar as vacacións. Eu dixenlles como, buscade algunha cousa en Rianxo que está como a medio camiño entre todas a miña familia, porque a miña familia é moi extensa. Estamos probando de pasar as vacacións xuntas. Estaría guai facer un Lecturas en Ruta para cataláns aquí en Galicia. Marta, deixote de encargada para guiarlos por aí pola comarca. Sí, en Catoira seguro que hai moitos sitios ben interesantes. E, bueno, por Rianxo xa nin falamos que a metade dos grandes escritores e escritoras son dali. Bueno, Georgina,
Ímolo falar, Despois intercambiamos teléfonos e isto queda aí, Co-dirixides, porque como Georgina xa estivo en varias edicións do Lecturas en Ruta original, pois ela xa sabe un pouco de que vai o tema. Contanos ti mesma, en que consiste este proxecto que facedes aí en Cataluña? Ti participaches en varias edicións, non? Eu participei na primeira, que foi o 18, e logo no 21, pero para min, bueno, como old school 18 foi moi diferente da 21, ¿no? Porque foi como case o piloto, ¿no? Bueno, consiste en, bueno, explicacheos moi ben, era pois ir 5 findes, creo que eran, por distintos como as distintas paisaxes de Cataluña, eu creo, ¿no? Como, fomos a Tárrega, que é como a zona máis árida, pode ser, como a zona de Lleida, de Ponent, e logo tamén estivemos na capital, en Barcelona, pero tamén en Terres de l'Ebre, que é un dos sitios tamén como olvidados un pouco, ¿no? Pola capital. E, bueno, e todo, eu creo que a esencia do Lectures é un pouco unir a paisaxe e a literatura, non? Ao final, para min ten todo o sentido do mundo. Agora sei que é unha cousa máis... No, di. Nada, iba a decir, ibades aí a todos estos sitios, ibades un día, ibades toda a finde, que facíades? Ibades visitando, abríades o libro, leíades, comentabades, ai, mira, estes sitios salen nesto aquí, contanos un pouquiño. Vale, sí, exactamente como te dis, pode ser todo unha finde ou solamente un día, depende do sitio, ¿no? Pero sí, en xeral eran como unas colonias para xente adulta, xente moi friki da literatura. Na miña edición, no 18, non había ninguén que se dedicase ás letras, éramos como distintas disciplinas, sencillamente era como, bueno, frikis da literatura, que tiñamos como ese ímpetu para non só ler, senón ler de forma como compartida e sobre todo como falar de literatura. Logo coñecimos como desde autores ata pois editoras, etcétera, que tiñan distintas iniciativas, elas pois facíanos rutas polo territorio e tamén incluso fomos en kayak polo Ebro. Un kayak literario, ollo. Un kayak literario, sí, que iso? De feito nesta edición creo que vai se repetir. Pois íamos cun instructor de kayak, pero é unha cousa moi fácil, claro, polo Ebro. Sí, pero é moi fácil, vale? Porque xa é como a desembocadura, todo ben. É unha persoa que iba lendo as como pasaxes da batalla do Ebro, ¿no? Que foi pois, no frente durante a Guerra Civil moi importante, está moi escrito, non? O guai desta iniciativa, ou polo que contas, é que convivides durante un tempo persoas cun interés común, a pesar de vir de ámbitos moi diferentes, porque dicías que non erades xente que estaba estudando pois a mellor carreiras de letras ou materias de letras, senón que viñades de ámbitos diferentes, pero tiñades ese hobby en común que é a lectura. Entón, convivindo durante eses días e coñecendo a xente en persoa que se dedica a esas profesións, pois é outra maneira, non, de achegarse tanto aos lugares como aos libros. Completamente. De feito, para min foi como o recuperar a lectura e a literatura. Eu apunteime porque botaba moito de menos as clases de literatura catalana do instituto, porque eu estudiei socioloxía e había moita xente, pois eu que sei, fixen unha das miñas amigas daquela edición é médica, no día de hoy. E si, éramos como persoas sencillamente como moi frikis da lectura e da literatura. Sí, é que pode ser que os nosos amigos ou así non foron tanto, e coñecémonos todos. Agora sí que é unha cousa como máis, ¿no? Como decía Ona, como máis enfocada aos oficios del libro, ¿no? Máis como a xente que xa se dedica un pouco ou ten ambicións literarias ou ambicións de escribir, ¿no? E a hora de facer todas estas viaxes, estamos dicindo os lugares que percorredes, que van en función dos libros que escolledes. Como escolledes esos libros? Vades a votación? Hai libros de agora, hai libros de antes, hai para todos os gustos, non?
Nós tiñamos como unha guía que íamos tratar, ¿no? Cada finde, e tiñamos como, ti podes lerlos, pero tamén podes non ler os libros que che recomendan, non? Porque ten sentido igualmente o que ti fas. Pode ser que faigas un taller de poesía, pode ser que ti a poesía, pode ser que non che guste moito, pero ao final acabas entrando en todo, non? Outra cousa que me parece interesante do proxecto é que o feito de ir visitando diferentes lugares de Cataluña implica que se descentraliza un pouco, non? Esa oferta de actividade cultural que polo xeral queda como reducida ás grandes cidades, neste caso a Barcelona. Entón, desa maneira, coñecedes outros lugares, outras vilas, e sobre iso falounos tamén Ona neste corte de audio. Jo soc de Barcelona, llavors per mi l'experiència de poder sortir de Barcelona, descobrir iniciatives literàries que passen arreu del territori, adonar-te'n de la quantitat de coses xulíssimes que s'estan fent i que val la pena conèixer, i a més poder-les conèixer d'una manera molt personal, no? Parlant directament amb la gent que les impulsa. Está ben, iso de sair tamén da cidade e coñecer o que pasa arredor nesa periferia de lugares periféricos ou de culturas periféricas, como lle chaman. Ti tamén tes esa sensación, Georgina? Sí, para min é unha cousa normal, porque eu non son de Barcelona. Eu crecín unha aldea moi pequena preto de Tárrega, precisamente. Logo, para min é normal que a vida exista máis alá de Barcelona, pero entendo que está moi centralizada e, de feito, coñecer toda a vida cultural que existe fora da capital literaria, que pode ser que sexa unha cousa como máis competitiva ou máis mainstream, etc. Coñecer como a creación real fora da cidade vale a pena. É importante tamén levar iso a outros lados, levar esa xente que igual non está feita a ver esa vida toda que hai máis alá de Barcelona ou de Girona ou de outras capitais de provincia, que ademais, por certo, non o comentamos, pero hai axudas económicas para asistir a esta especie de colonias para xente adulta amante da lectura. Sí, de feito, a primeira vez, a matrícula agora non sei, pero é bastante barata para todo o que é, no, logo. A primeira edición tiñamos como 2 ou 3 becas do Servizo de Bibliotecas, e eu, de feito, fun cunha beca. Imagina, non? En plan, foron, 5 findes como gratuitos, non? Pareceme que é unha forma de apropar, de acercar como a lectura e a literatura para xente que non temos como a facilidade e non estamos dentro deste mundo, non? Porque para min era unha situación tamén como de democratización da cultura, non? Ao final, porque pode ser moi friki da lectura ou da literatura, que é un vicio moi barato, de feito, se ti queres, non? Pero logo entrar dentro do mundo que é literario, etcétera, tal, tamén é elitista, é un pouco clasista, logo adoita estar máis pechado, foi moi importante. Sí, foi. De feito, tamén imos a Mallorca, todos os que antes non o dira, pero de todos os países cataláns o temos a ambición ao final. Iso está ben. Estaba pensando que se cadra hai algún galego, algún galega que nos está escoitando dende Cataluña, que está estudando alí ou vivindo por algunha razón desas que tivemos, Marta, na nosa sección de máis alá do Padornelo. Ti dirías, Georgina, que tamén para esa xente que non é catalá de nacemento é interesante participar nun proxecto como este? A recomendarías yo? Sí, totalmente. Sí, bueno, eu recomendo a todo o mundo que teña unha inquietude literaria ao final e que lle guste vivir a literatura, ¿no? E tamén vivirla moi en relación ca paisaxe, se queren empezar a coñecer o mundo literario, porque para min tamén foi un descubrimento, no, al final. Eu tampouco, gustábame ler, pero tampouco tiña moita idea, etcétera, de como funcionaba, no, o mundo. E eu creo que é unha boa recomendación para toda persona como inquieta literariamente. Pois de recomendacións tamén lle preguntamos a Ona Salvat de Tramoia Cultura. Quixemos pedirlle que nos propuxese algunha autora ou autor ou algún libro en catalán para estas persoas que queremos aprender esta lingua. Si sou gallecs, que entengués la situació i voleu llegir en català, crec que l'Eva Baltasar té 3 novel·les que es diuen Parnagel, Mamut i Boulder,
que a parer meu són molt bones. A mi la que més m'agrada és Boulder, que va estar a la shortlist del Man Booker Internacional. I jo recomanaria Boulder. Crec que la llengua de Baltasar és molt, molt única i molt treballada i alhora té un punt senzill que pot ajudar si ets un aprenent a l'hora de llegir-la. Jo la recomano, però com ella, moltíssims autors i autores joves en català que valen molt la pena. Así que, Ona, dinos que Boulder de Eva Baltasar pode ser unha boa opción. Se ti queres engadir algunha máis, Georgina? Eu ia recomendar exactamente o mesmo. De feito, eu busquei que libros de Eva Baltasar estaban... a ver, é un fenómeno, o sea... Vale, fostes ao seguro, entón. Non seguro, es que das miñas obras favoritas no mundo. De feito, Boulder é unha das miñas favoritas, pero Permagel, que é Permaxeo, creo, en galego, está traducido. Vale. Así que se quere, pero bueno, de poesía vou recomendar, se queren adentrarse na poesía, Mireia Calafell, calquer poemario, pero o último especialmente, se queren como adentrarse na poesía directamente. Pois queda anotado. Anotamos, e non te imos deixar ir, Georgina, sabendo a túa conexión con Galicia, sabendo a túa conexión tan importante con Valga e con Catoira, que te vayas daqui sen unha pequena proposta destas lecturas en ruta, pero pola nosa zona ou quizáis por outras partes de Galicia que a ti che gusten. Tes algo en mente? Poñémoste en compromiso. Non, a ver, eu fixen unha parte da ruta rosaliana no seu momento, porque tamén teño pois familia en Padrón. En familia en toda En Galicia todos está lados, a verdade. Sí, é que os galegos estamos en todas partes. Logo, unha ruta de Rosalía de Castro, solamente como a Casa Rosalía por Padrón, un clásico, un planazo. que facer. Outra proposta sería xa conxugar literatura galega e catalá en dobre ruta. Queda xa para a próxima. Vamos. Georgina Giner, moitísimas grazas por falarnos de Lecturas en Ruta, por falarnos da túa vida e toda a túa familia que tes por aí espallada por Galicia adiante e además por facelo en galego. Moitísimas grazas. A vos, moi contenta. Diario Cultural Z. Cumbia. Pois agora abrimos tempo das colaboracións e a primeira das colaboradoras que nos visita neste programa é a nosa experta en artes escénicas. Ana Abad de la Riva, que tal, como estás? Hola Silvia, que tal? Hola Marta. Hola. Que tal? Hoxe ves para resolver unha cuestión que quedara no aire en anteriores programas. Sí, collín o fío da sección pasada porque me parecía importante facelo. Seguimos tendo unha sección máxica. No programa anterior falábamos con Dani Polo e con Pedro Bugarín sobre o Festival Galicia Ilusiona, sobre esa segunda edición que volve este ano a percorrer Galicia. Comentábamos tamén a forte presenza que había de novos talentos no mundo da maxia aquí en Galicia. Hoxe non podíamos facer outra cousa que achegarnos a un deses novos nomes, pero tamén había outra cousa pendente, como dicía Silvia, que Marta, ti outro día comentabas, non, que non coñecías magas. Casi, ahora unha, porque atraes ti, sí, pero pouco máis. Pois por iso dicen que é verdade, porque hai poucas magas, pero que tamén é importante, sabes, que se lles dean a coñecer porque cada vez está vendo máis magas nunha profesión que tradicionalmente pois era sobre todo masculina, pois cada vez está vendo máis magas que están facendo cousas moi interesantes, tamén aprendices de magas que rapazas que queren pois comezar neste mundo e que están a facer tamén pois como dicíamos cousas moi interesantes. E neste caso está a Magaldara, que comentábamos outro día o seu caso, e falamos con ela neste programa. Ela é de Gomesende, está agora a estudar tamén o segundo ano de escenografía na SA de Galicia, está a rematar o segundo curso, e os seus ratos libres os dedica a maxia mentres segue pois, a formarse neste campo porque é a súa gran paixón. E ela contanos, que tamén parece moi interesante, como é que comezou no mundo do ilusionismo. Dende pequena sempre me gustou moito a maxia. Iba a todos os shows que podía. Un día saliu na tele un programa chamado Pura Magia que me gustaba moito. E pouco despois xa organizouse en Ames, no Festival Internacional de Maxia, unha gala na que foron os magos dese programa. E aí coñecín a algúns deles.
E a partir dese momento a maxia empezoume a gustar cada vez máis. Ademais, nese programa participaba Dani Polo, que foi un dos meus primeiros referentes. Máis tarde, dixenlle ao mago Cali que me ensinara un pouco de maxia. Ensinándolle, agora xa é todo unha maga. Sí, fui aprendendo así e ademais fui na pandemia, como nos pasou a moitas que na pandemia pois dedicamos o tempo a afondar noutras especialidades ou a buscar como desenvolver proxectos, non? Porque tiñamos moito tempo. Ela empezou a formarse dunha maneira máis sólida a través de clases e tamén de seguir as súas e os seus referentes, que no campo da maxia é moi importante, especialmente non o feito de seguir referentes que para Aldara, por exemplo, pues son unha fonte de inspiración. Durante a pandemia, vin a David Maestro por redes sociais que quería dar clases de maxia. Eu puxeme en contacto con el e a través de videoconferencia tiven as miñas primeiras clases de maxia. A verdade é que David Maestro sempre será o meu mestre. Penso que é moi difícil escoller un só referente, pero quero mencionar a magas como Dania Díaz e Giselle, e a Sara, que Sara é unha maga de Vigo. E tamén a Esponxismaxa de Xulio Merino e a un mago moi clásico que é Juan Tamariz. E sempre que vou a algunha gala atópome con novos magos que me inspiran moito. Xa van saindo por aí máis nomes. Dania Díaz, Giselle e Sara de Vigo, aquí as teño anotadas para botarlle unha ollada porque temos que fixarnos nas magas mulleres nun mundo moi masculinizado. Ademais, Dania Díaz estivo ano pasado en Galicia Ilusiona, este ano pode que vuelva a aparecer por aí, pensamos que se está cocendo aí a nova edición. E Sara tamén, que é unha maga de Vigo, que tamén está a facer cosas moi interesantes. E dentro do ilusionismo, Aldara ten as súas preferencias e canta especialidades, aínda que elas, como dicíamos, segue a formar e sigue a investigar alrededor de novos formatos e elementos. Actualmente gustame moito a maxia de escena, pero tamén me gustaría aprender un pouco máis de cartomaxia e maxia de cerca tamén. O meu elemento característico son os aros, porque cando os estou manexando síntome eu mesma. Moi importante iso de sentirse unha mesma en escena e cando estás facendo un espectáculo, claro. Sí, atopar como a esencia, non? Aquilo que fai que o que dis, que brilles, non? E que amoses a túa esencia, e iso é algo que a ela lle axudou moito tamén o feito de irse expoñendo a novos públicos, a novos retos, non? O ano pasado, en outono, fixo a súa primeira actuación nun auditorio, aínda que xa dendo o verán, ela estivera tamén a mover polas festas unha peza, un espectáculo que creara coa súa parella, Álvaro, que tamén é mago. Así que tamén hai novas sinerxías que surdiron, non? Que é o mago Albart. O primeiro espectáculo que fixe nun escenario foi nunha gala de xovenes talentos no Festival Internacional de Ames, organizado por Dani Polo, que foi unha gran oportunidade que me deu. Ademais, xunto coa miña parella Álvaro, temos un show que se chama Aprendices Máxicos. Empezamos o verán pasado, e este verán faremos algún máis. Hai que estar pendentes, entón. Sí, imos dar máis datos sobre estes aprendices máxicos, pero antes facer un pouco fincapé, porque ás veces unha actuación ou unha oportunidade non pois abre moitas portas, non? Ainda que parece que non ter esa oportunidade era esta moi agradecida, non? A esa gala de novos talentos que se celebrou dentro do Festival Internacional de Maxia de Ames, o Festimax, que se celebrou como dicíamos antes, en outubro do ano pasado. Estiveron xunto con Álvaro tamén, Magic Mateo, que comentábamos outro día todos estes nomes, o Mago Iago, el Gran Na. Para ela non só foi unha oportunidade de amosar o seu traballo, senón de era reforzar a súa vontade de seguir dedicándose a maxia. O Festival de Ames foi unha gran oportunidade para min, porque nunca antes actuara como maga nun auditorio, e así deume unha nova visión. E eu fun varias veces a ese festival como espectadora a ver os meus magos favoritos. E desta última vez eu era a maga que estaba nese escenario, entonces eso axudoume a ter moita máis ilusión por esta arte. Agora estaba no outro lado, todo chega.
Ou algunhas cousas, claro. E Aprendices Máxicos ten tamén ese punto de humildade, non? E de tenrura, non? Que é un espectáculo no que pois se ensinan o unha a outra e a outra a un a súa propia maneira de facer maxia. Entón é un espectáculo que está concebido así dun xeito moi fresco, onde cada un pois ten o seu espazo para mostrar as súas especialidades. Aprendices Máxicos é un show para todos os públicos onde Álvaro e máis eu nos ensinamos como aprendices de maxia que somos, disfrutando da maxia que máis nos gusta facer. Ten que ser unha fantasía esa parella, mago e maga. Eu teño moitas ganas de velos, non sei se en algún vídeo, no directo, non sei onde se pode facer, pero bueno. Están a piques de facer unha nova actuación e nos vai falar agora Aldara diso, pero sobre a estrutura do espectáculo, creo que tamén é importante iso, non? Que dicía, desde cando se forma así con un espectáculo entre dúas persoas que cada un poida brillar, como dicíamos antes. Entón hai dúas partes moi diferenciadas, pero que van dialogando, precisamente polo ben que funciona o diálogo entre eles dous, pois este ano queren seguir apostando por esta peza, queren seguir levando a novos espazos, temos que estar iso moi atentas a novas datas, pero antes tamén quería comentar que Aldara non só se dedica a maxia, non só estuda escenografía, senón que está tamén nunha compañía de teatro de monicreques, que tamén é outra área pois, que aquí no Z ainda non afondáramos nela, entón é interesante pois tamén ver que falar de compañías de teatro de monicreques, Luar Teatro, na que están a traballar na súa próxima peza, e na que pois, Aldara está a traballar na construción de toda a escenografía, monicreques. Ata agora, o show de Aprendices Máxicos fixémolo nas festas dos povos, para veciños e amigos. E o próximo show que temos é en Ourense, no Bar Charlotte. Ainda non temos unha data fixa, pero será a finais de xuño. Ademais da maxia, estou nunha compañía de títeres que de momento ainda se están confeccionando, pero a partir de setembro comezaremos co estreno. A compañía chámase Luar Teatro, e nela colaboro con Luís, que é titiriteiro, e con Nerea, que é compañeira de interpretación da ESAF. Nos próximos días viaxarei a Praga, a Cuatrienal de Escenografía e Espazo Escénico, na que as distintas escolas de España presentamos un proxecto conxunto, as diferentes escolas de arte dramático de España. Pois a ver que pasa en Praga. Non sei se hai algún tipo de competición, simplemente presentación, Ana. Presentación de proxectos. Despois, ademais de todos os proxectos, que fai moitísimas cousas, a Aldara, non, que está aí desenvolvendo todo isto, ela está moi centrada en rematar os seus estudos de escenografía, pero estábamos a falar da maxia porque esa é a súa gran paixón, e ela vai seguir formándose para seguir creando espectáculos. Non sei moi ben o que teño pensado facer no futuro. O que si teño claro, antes de nada, é acabar os meus estudos de escenografía e despois facer estudos relacionados co mundo audiovisual. Paralelamente a iso, quero continuar coa maxia para no futuro poder facer shows de maneira máis profesional, xa que en Galicia non hai moitas magas e penso que é importante darnos máis visibilidade. Outra cousa que tamén quero mencionar é que a maxia tamén é unha arte escénica, a pesar de que moitas veces non é considerada como tal. Aí está a reivindicación. Que ti, Ana, xa te adiantaches no último programa cando falaches tamén de espectáculos de maxia como Galicia Ilusiona, así que moi ben, moi ben. Sí, me parece importante que na Quinta Z pues, poñamos en valor a maxia como ao ilusionismo, como arte escénica, e as mulleres que se dedican a maxia e que están a traballar para ter o seu lugar e para amosar traballos que falábamos moi interesantes. Hoxe xa fomos sumando algúns nomes de magas mulleres, a Ania Díaz, Giselle, Sara, tamén o de Aldara. Imos seguir o seu traballo, o traballo da maga Aldara,
que irá compartindo no seu Instagram, tamén do Mago Alvar en @alvarorv_magic e tamén, por suposto, de Luar Teatro, esa compañía de Moni Creques, que supoño que pronto poderemos seguir o percorrido desta peza. Imos quedar xa moi atentas a todo o que nos poidan contar estes aprendices máxicos, e a ti, Ana, damoche moitísimas grazas por contárnalo aquí. Moitas grazas a vos. Ata a próxima. De amores excéntricos como a deses que falábamos ao inicio do programa, agora a través da literatura. Xa estás por aquí, Sica Romero, que tal? Moi ben, moi animada hoxe. Bueno, despois das recomendacións de Georgina, sí, que me parecen unha maravilla, Eva Baltasar, maravillosa, son super fan. Gústame máis Permafrost que Boulder, sí, ou Boulder, pero bueno, increíbles calquera das dúas novelas. Hoxe veño con con outra recomendación. Con outras recomendacións. E ademais, telas aquí, unha maravilla. Temos un programa hoxe cheo de mulleres e literatura. Temos a Ángela Lema e Sara Villar, que segundo entraron pola porta, sentaron no estudo escoitando esta canción, dixeron moitas grazas por poñela. Que tal? Hola, que tal? Isto da canción é cousa de Sica, Sí, outra petición especial. Como me fan caso unha vez, pois despois dixo, veña, aquí xa. Sí. Esta canción forma parte dunha playlist que está en Spotify, a que se pode acceder a través do código QR que ven no libro poemario que imos a presentar hoxe. Lembraredes que o último día estiven aquí con Né para conversar con Elu sobre dúas publicacións, pois hoxe veño con unha publicación a 4 mans e dúas excéntricas, que son Ángela Lema e Sara Villar. A min gustaríame empezar preguntándovos que significado ten ese excéntricas para vos, o título, porque de alguna maneira é como que xa vos asimilamos, non? Con ese nome. Eu hoxe comenteille a unhas amigas que viña cas excéntricas e sabían quen perfectamente era. Sabían que eran Ángela e Sara. Vale. Excéntricas co guión, non de unhas excéntricas. Bueno, pero mola xogar cas dúas cousas, non? Sí, sí. Pois, bueno, moitísimas grazas polo recibimento, pola presentación. Eu agora mesmo estou un pouco abrumada con que xa se nos coñeza así. Que fantasía, é que divertido. Maravilloso. Sí. Pois precisamente no título, no que acabas de dicir, no guión, creo que está a clave e o xogo de sair do centro e de abandonar un centro conscientemente, porque non nos representa. Sí, o seja, cando estábamos aí decidindo o título do libro, foi como... O sea, en realidade é un xogo, non? Con esa excentricidade, con ese, bueno, incluso mamarracheo, non? E con... tolería, con esa festa, que tamén hai moito de festa, de alegría, non? No libro, ou iso quixemos transmitir, e como levamos todo iso fora do centro, non? Fora da norma, e fora de todo o que nos ata, e que non nos gusta nada. Porque como xurde este proxecto de como vos xuntades, como é que facedes entre dúas un libro, de cal é a orixe?
Pois esta historia sempre contamos nas presentacións porque é un pouco así como a vida, pasou por que tiña que pasar. Creo que non nos demos de conta de que era un libro ata que o tivemos xa editado. Nos empezamos a escribirnos a mandarnos textos que escribíamos por correo electrónico. Sobre todo isto empezou dun reto persoal de Ángela de escribir un poema ao día durante o mes do confinamento. Isto empezou, estes textos empezaron, son propiamente pandémicos, que falabades antes de temas que nos deron na pandemia, pois... Cando se pensaba que o confinamento ia ser só un mes, o teu reto era un poema cada día dese mes, logo a cousa xa... Sí, o sea, xa eu empecé a escribir un poema ao día, de repente levaba como unha semana, e foi como, pois que divertido, pois ahora xa non vai ser por casualidade, voume fixar este reto de cada día escribir un poema. Entón mandáballos a Sara, e Sara empezamos a contestar. E acabou o confinamento, porque acabou, por sorte, de repente tiñamos un montón de textos que xuntamos, empezamos a ver, unha vez que os tiñamos impresos e así, que había imaxes que se repetían, que había como certo fío temático, certa continuidade, e dai separamos, que sempre nos gusta dicirlo así, 2 PDFs, que consideramos dúas obras, e unha delas foi Excéntricas, que ademais o título xa lle puxemos aí. Sí, é verdade, sí. Estábamos, o sea, xa temos un problema en xeral para titular, eu máis que Sara, o sea, xa odio titular, dáseme fatal. É complicado titular. Gústame moitísimo. En cambio, con Excéntricas foi como que o vimos, pero clarísimo. É que non me acordo nin que fose unha decisión que tomáramos. Sí, porque non estaba aí xa de primeiras. Cal é ese fío que tece este poemario? Wow. Para min o deseo está claro aí, a liberdade naturalmente, pero que é o que transmitides que é o que queredes explicar ou transmitir a través da vosa poesía ou deste libro en concreto? A celebración do amor non normativo, que normalmente sempre se nos explica desde o drama, desde a dificultade, nos estamos celebrando continuamente, e ver como, como ás veces algo que nos impoñen ou que nos din que é imposible, que ten que ser dificultoso, como se pode vivir desde a alegría. Entón reclamamos un pouco como o amor desde a alegría, desde a festa, desde o mesturarse, e xa nos dixeron algunha vez que o noso libro quedaba moi bo rollo, e creo que é o máis bonito que nos podían decir do libro, porque é certo que do pouco que hai publicado en poesía chamalle amorosa, erótica, iba a decir lésbica, pero no. Porque eso tamén poderíamos falar de poesía que non se rompe ca monogamia, senón que tamén procuramos romper ca monosexualidade, pois de reivindicarnos desde a alegría, desde a foliada, desde a verbena, desde a sesión vermú, e transmitir iso. Amor, fulía, tendes entre os versos, que tamén recolle Andrea Nunes, que escribe o prólogo, maravillosa Andrea Nunes. Eu vexo que escribichedes este libro como unha reclamación. Que é o que reclamades? Porque, de feito, esta é unha frase que a min me resoaba moitísimo, e sei que a dixo Silvia nalgún programa. A ver, que dixen? Non sei en que programa, pero isto ti soltáchelo pola túa boca, non puiden recuperar en que momento. non. Que o amor se faja pandemia ou polo menos verbena de verán, que é o que estabas a comentar agora. Creo que Silvia a mellor non lembra. Non lembra en absoluto. Que ha dicho ben bonita a frase, Sí. Bueno, mencionándoas, naturalmente. Pero sí, entón saírse da norma ao igual que faz ti, Ángela, no Cento Voando. O Cento Voando, non sei cando saiu Excéntricas do forno. Excéntricas saiu ano pasado, por xullo. Sí, saíron as mimosas en verán. O sea, excéntrica, excéntrico ata paraíso, ¿no? Que saen as mimosas no verán, sí. Hai hai pouquiño que saiu, pero menos tempo aínda que saiu o Cento Voando, sí, que saiu agora en abril, sí. Ese ensaio que tes que coordinas xunto con Andrea Nunes, e que creo que de alguna maneira se pode conectar
con este libro que nos acabas bueno, do que acabamos de falar, en que se conecta? Que paralelismos pode haber aí? Pois para nós era moi necesario crear un libro desde a Galiza, en galego, que reflexionase sobre outras formas de entender os amores, os afectos, porque sempre temos como eses referentes, non, de sitios máis cosmopolitas como Madrid e como Barcelona, e sabíamos que somos moites rompendo coa monogamia, non unha ruptura da monogamia desde un punto de vista únicamente afectivo sexual, senón de horizontalizar e colectivizar os afectos, que as amigas pasen ao centro, non? E queríamos reunirnos. De feito, Sara colabora no libro tamén con un texto con Alberto Lema, a 4 mans, tamén, e a verdade é que estamos felices co resultado do Cento Voando. Entón podemos dicir que tanto en Excéntricas como no Cento Voando hai como un diálogo ou unha apertura cara un amor que se sae dos canons dese amor romántico que nos ensinaron e que asumimos, e bueno, levando ao amor plural e horizontal. Sí. Que é ese amor plural e horizontal? Como se pode definir, explicar isto para que aínda non estamos aí moi metidas, que non acabamos de entender esos conceptos? Para nós o amor horizontal ou amor plural pasa por dinamitar a típica pirámide afectiva que sitúa a parella sempre na cúspide, a parella, a familia, dinamitar iso, horizontalizar, colectivizar, e saber que uns amores non restan de outros, non hai amores máis importantes e menos importantes, senón que, bueno, pues que todas nos collemos da man e todas nos queremos coidar, non? Ter sitio para todas. Ter sitio para todas. E iso en Excéntricas, cando abrimos con esa dedicatoria de a todos e cada un dos amores das nosas vidas, é porque as amigas son amores como Andrea Núñez, que sempre recalamo como unha dos amores da miña vida, e que estea no centro, e por iso todo iso do baile, da festa, porque estamos moitas veces fartas de que hai monogamia incluso en preguntas como cal é a túa banda favorita, e como guau, por que? Entón, igual que sempre compramos o discurso do amor de que asumimos socialmente sen chistar que non sei por que se asume que todos temos que acatar o mesmo modelo relacional, cando imagino que todos non temos inquietudes e necesidades diferentes, pois nos decimos, ostras, e se pudemos crear un festival con todas as nosas bandas favoritas, isto non é máis guai que só escoitar unha banda o resto da toda a vida. E vai diso un pouco, sí, non? Unha foliada na que todas e todos podemos bailar, tocar, independentemente de quen sexamos, da idade que tiñamos, e un pouco que falabas antes do título e todo iso tamén, pois reivindicar que hai alegría nas marches e que se pode vivir fora do centro, e que, a ver, hai dramas porque na vida hai moitos dramas, pero non máis por isto. E tanto que hai alegría nas marches, eu creo que ademais estamos nun momento, bueno, un momento social, pero tamén do ano en que o celebramos especialmente, celebrámolo bueno, todos os días do ano con este tipo de publicacións que non teñen que sair nun momento concreto, pero bueno, está ben, non? Que haxa tamén, que teñamos aí o noso momento especial. Bueno, hai uns versos que eu recollín que do Cento Voando, que di: aquí encontrarás paxaros que non mercaron o discurso hexemónico e capitalista do amor e que se lanzaron a voar libres, valentes. Eu creo que me quedaría con iso, que é do Cento Voando, non? O que define un pouco esa obra, pero que nos representa a moites. Xa somente podo convidarvos a que leades Excéntricas, leades as Excéntricas, Ángela e Sara, que seguro que ademais tendes moitísimas máis cousas que ensinarnos, e o Cento Voando, e tamén alguén nos lembrará que saiu hoxe, 8 de xuño. O 8 de xuño, sí, en todas as librarías. E bueno, xa que estamos, a Eva Baltasar con Permafrost, máis cousas. A segunda publicación de Néspera Editora, que se me acaba de vir a cabeza, que é un poemario escrito por Ángel Suances coas fotografías de Breixo Parcero,
que falan tamén de universais que nos representan e que nos fan sentir que esas cousas que sentimos non somos as únicas en sentilas. Con isto xa creo que me... Que estás aquí emocionada. Sí, que cheguei ao Ahora cumple. que estamos emocionadas recomendando cousas, eu quero que as nosas convidadas veña, se unan ao carro, recomendádenos tamén lecturas que vos identifiquen, que simplemente vos gusten. Non digo unha, monogamia no, as que querades. Sí, pero neste caso pois non o máis difícil, que hai que pensar máis. Pois entón di unha, non pasa nada, non pasa nada. Pois que se eu, che veña a mente. sendo plenamente, o sea, completamente sincera, lin onte Baliza de Bea Sayans, Que estivo aquí hai moi pouquiño. namorei moitísimo. Feitas o Feitas o Sisel, Sisel. de Diana Kuric, que Que iso é unha xoia. Pois iso para a parte amantes da música e do baile tradicional, bueno, é para todas, pero Sí. pero máis aínda é maravilloso, maravilloso. Foi o último premio de poesía erótica e así sargas, Sí. e o que está facendo Diana nas presentacións e todo é... Tive unha presentación hai pouquiño na Lila de Sí, Lilita aquí sí. en Santiago e coido que nas festas de San Pedro vai amosar o espectáculo Sí. con poema, baile, Sí. música, Sí. así que aí quedo tamén a recomendación para ese evento que é no mes de xuño, non? As festas de San Pedro. Si, o 28, cando O 28 presenta de Diana, xuño, que o claro. saiba, sí. Anda, 28 de na xuño. Lila. No, na Lila foi no 28, vale, no verdades. marco das festas de San Pedro vai presentar Diana. Que ben. Aí iso non se pode Creo faltar. que non é de perder, Sí. Pois un feixe de recomendacións as que nos trouxeron aquí Sica Romero, moitas gracias. Moitas gracias E as a todas nosas vos. convidadas, as excéntricas Sara Villar e Ángela Lema. Moitas grazas. A vos, prazer. Diario Cultural Z. Galegos indies. En videoxogos galegos indies porque hai moita industria, pero é unha industria que sigue estando ás marxes, non? Agora que falamos tanto de non estar no centro. Entonces eu aquí sí que me estuve centrando durante a temporada pois títulos que todo o mundo coñece, títulos que nos gustaban sobre todo a Lucía a min, o Zelda, Pokémon. Por algún motivo exclues claro, medio, non? bueno, Vale. Silvia, todos sabemos que non é o teu forte, pero espero que con estas recomendacións que trai hoxe te animes. Entonces, mirade, creo que son 4 ou 5, son da terra, son en galego ou son en inglés, pero sobre todo son moi entretidos. Imos coitar unha pistiña sobre o primeiro. Tengo que ser siempre el mejor que nadie más. Atraparlos mi prueba es, entrenarlos mi ideal. Yo viajaré de aquí a allá, buscando hasta el fin. Con Pokémon yo entenderé tu poder. Pokémon, imos falar de Pokémon, pero dixen que en Galicia porque podemos percorrer Galicia e facernos con todos os Pokémon gracias a este xogo que vos traio que se chama Pokémon Galicia. A ver, o título non é moi original, pero sí que é moi descriptivo, claro. moi significativo. Este é un videoxogo que seguro que a moitas e moitos dos que estás escoitando vos sona porque foron super virais en redes sociales alo polo 2020, polo 2021, que foi nesa época cando Alejandro e Xoel, que son dous mozos de Vigo, pois decidiron adaptar esta mítica saga seguindo o exemplo de Pokémon Iberia a Galicia baixo unha premisa moi sinxela que era percorrer a nosa comunidade de cabo a rabo ata chegar a Compostela, o que ven sendo, bueno, facer o camiño de toda a Santiago, vida, pero a través de un videoxogo e a través do ordenador, que é outra forma pois novidosa de facelo. Así que a partir desta idea foron subindo anaquiños de deseños de
deseños deses Pokémons que podemos atopar adaptados a Galicia, sí que tuvemos que agardar uns anos para ver materializada esa idea, todos esos avances, porque comenzaron no 2020, como digo, pero non foi ata agosto do 2022, hai apenas uns meses, cando lanzaron a beta que é unha parteciña onde podemos xogar de momento en Vigo, percorrer Vigo, que eles son dali, entonces a esa parte puxéronlle moito agarimo. Moitas gracias, compañeros, por poñerme a bandeira de dragón de un Pokémon que a bandeira galega detrás, así que dá gusto traballar. E bueno, o xogo pareces estéticamente as primeiras aventuras desta saga, que o Pokémon rojo, o escarlata, o azul e todos esos, e como xemos adaptados a Galicia, hai moitas referencias da nosa terra. O que estamos podendo ver, por exemplo, é que aparece Balaídos, que aparece o Porto da Garda, vai engadirse agora a cidade de Pontevedra, e segundo publicaron un mapa van estar Lugo, vai estar Ourense, vai estar, por suposto, Santiago e A Coruña. Os diálogos están en galego con moitas referencias ao noso lore, ao noso idioma, a nosa cultura, a nosa forma de falar e como falamos nós. E como digo, hai unha fase beta na que se pode xogar só a parte de Vigo, está gratuita e podes descargar no Twitter de Pokémon Galicia, Pokémon sen Galicia, e aí podedes atopala. Non hai curva perigosa, non hai tempo que perder, non hai sitio mellor que estar ao teu caro. Non hai tempo que perder, non hai curva perigosa. Non hai curva perigosa, non hai tempo que perder. Xa che sona, non, é que esta canción? Véame como que escoitamos hai pouco, non? Sí, escoitámola no programa anterior, coñecela, pero bueno, eu quero facer fincapé porque a verdade é que tuve a oportunidade de xogala e me parece unha aventura maravillosa. Para quen non escoitara o anterior, que están tardando, bueno, pues decirles que o seu autor estivo connosco, chamase Carlos Dorado, é a persona que hai detrás de Caramelo con Q videoxogos, e o xogo este chamase Grand Prix Turbotalina, é un xogo de carreiras creado precisamente para acompañar esta canción que estamos a escoitar, Costa Abaixo. Non tes por que seguir, é mellor parar. Foron os propios Turbotalina que estuveron esta maravillosa idea e dixeron: oye, Carlos, fainos un videoxogo para acompañar a canción, e mira, imos te dar as instruccións. Ten que ser un videoxogo sobre as carrilanas de Esteiro, que é de donde somos como nos. premisa, claro, guai. Iso foi, un videoxogo das carrilanas de Esteiro. Entonces, que nos podemos atoparnos? Pois iso, que temos que ir subidos nunha carrilana, baixando a todo Filispín, como din en Ferrol, unha costa, e intentando non chocar cos obstáculos que hai polo medio, e intentando, moi importante, recoller filloas, como unhas filloas aí que hai deseñadas e Isto non debuxadas. escoitei outro día, Carlos, que con eso xa me compraba. Claro, non nos dou tempo a comentalo todo, pero bueno, que sí que hai unhas filloas que despois nos van servir para comprar certas cousas nunha tenda que hai. Así, a simple vista, parece moi fácil, pero é que non é, xa vos lo digo eu, que estuve unha media hora outro día intentando chegar ao final e percorrín 5 metros se tal. A ver, tamén vos quero contar que o menú do xogo, pois podes ir a facer as carreiras, pero tamén che dá acceso a unha tenda onde podes mercar deseños de carrilanas, vidas extra, que isto é moi necesario, xa volo adiante, ou metros de carreteira para intentar chegar antes á meta, e hai moitos easter eggs. Estamos escoitando a Turbotalina, o cantante da banda é quen narra as carreiras, e os corredores que guiamos nós son outros membros do propio grupo. En total, creo recordar que hai 10 referencias, ou iso afirma Carlos Dorado, tampouco está moi seguro porque non sabe xa o que incluiu ou deixou de incluir, pero bueno, que imos estar moi atentos a ver se conseguimos atopalas todas. Está íntegramente en galego este xogo e podémolo atopar tamén gratuito na páxina web de Caramelo, que caramelo con Q a melu.itch.io.
E ora, bueno, a min esta música, hai a quen lle recorda entrenar moi fortemento, a min recórdame a pelexar, entonces trouxena para ilustrar que das carreiras pois nos pasamos ao ring, imos a loitar nun combate de boxeo, porque esta é a proposta que nos trae o estudo Coruñés ao Norte, fundado por Rubén Callo pasado ano, no 2022, ten pouco percorrido, pero xa teñen un videoxogo no horizonte, este non está publicado, a este non podemos xogar, está en fase de desenvolvemento, pero nós xa lle temos o ollo posto porque ten moi boa pinta. Conto vos, a ver, os xogadores ímonos meter no papel dun gran magnate desta industria da loita libre e imos ter que dirixir a nosa empresa, a nosa liga, para convertila na WWE, por así decirlo, na mellor da mellor de todas. E polo medio, aparte de dirixir combates, escoller combates, intentar que todo medre, imos poder manexar a cada personaxe, construir a súa historia, que tomen certas decisións, que se misturen con certa xente, sabes? Hai moito storytelling, hai moito por detrás máis alá do boxeo, imos poder manexalos no ring loitando, imos poder escollerlle peleas, precisamente isto indícase no seu deseño, porque trailer non hai, donde podemos ver varias barras que indican vida, necesidades, así como nos Sims, non? É algo así como nos Sims, pero no ring de boxeo, e cada vez que os xogadores cheguen a ter certos niveis, pois van ir subindo a súa categoría. Estamos, a verdade, debecendo por conocer esta iniciativa, porque a verdade, os gráficos son super chulos, a arte que presenta é tamén moi guai, está moi ben deseñado, dá gusto velo. Iso sí, o xogo, a ver, temos que controlar un pouco de inglés ou podemos aprender con el, porque este non está en galego. Claro, logo. este non está en galego, é feito en Galicia, pero está en inglés. Se queredes botarlle unha ollada, porque xogar xa vos digo que non podedes facelo en wrestlingstory.card.co, ou se non poñedes Wrestling Story, que é así en inglés, é punto que vos vai a aparecer. Como todos os xogos que trouxemos teñen por pouco percorrido, un ano aproximadamente, ou estánse a facer, este último non iba a ser menos. Silvia ten unha cara así un pouco cos ollos abertos, en plan, que me traes? Porque a música é bastante misteriosa, verdade? Sí, un pouco así como de intriga, de... Claro, porque o xogo así o pide. Sí, o xogo así o pide. O xogo é un xogo de intriga, un xogo oscuro que se chama Intruder in Antiquonia, tamén está en inglés, como podemos comprobar polo título. Está desenvolto polo coruñés Aruma Studios, onde traballan Rubén López e Silvia Izquierdo, e a premisa deste é moi sencilla. Sara, unha das protagonistas, a protagonista, aparece inconsciente sen memoria nun pobo que se chama Antiquonia, non sabe nada dela, non sabe por que está aí, non recorda nada da súa vida, e quere reconstruíla, quere saber en plan quen é, que fai e por que lle pasou iso, e nós, os xogadores, bueno, pois témola que ir axudando, superando unha serie de puzzles, imos ter que falar ca xente da vila, imos ter que resolver, imos ter que explorar toda a ambientación e todos os lugares que hai para ir atando cabos. A ambientación, o xogo está en inglés, sí, pero a ambientación está baseada en Galicia. Os propios autores dixeron nunha entrevista que nesas pequenas vilas que existen no noso territorio, e bueno, incluen escenarios de todo tipo. Hai un ambulatorio, hai monumentos, hai bosques, de todo. Unha aventura gráfica en 2D de verdade moi chula que podemos descargar en Steam, está disponible para Windows, para Mac e para Linux. Iso sí, este non é gratis, é de pago, pero aínda así merece a pena. Bueno, dous de balde que están xa disponibles, un aínda non disponible, pero xa podemos ver algunhas pistas do que vai ser, e este sí que é de pago, pero hai aquí un pouco de variedade. Temos o Pokémon Galicia, Grand Prix Turbo Talina, Wrestling Story e Intruder in Antiquonia, non? Para todos os gustos e para todos os momentos. Algúns son moito máis curtos que outros, e algúns teñen moita máis historia que outros para escoller. Pois hai que apoiar aí o deseño de videoxogos en galego, ou feito por xente de Galicia. Efectivamente, para iso estamos, e que sigan construindo máis, que pasiño a pasiño se fai unha gran industria, que é o que queremos. Iso é, moitas grazas, Marta. E agora, antes de pechar, imos escoitar unha versión dunha canción que se cadra nunca escoitastes deste xeito.
É a Muñeira de Chantada, claro que é a Muñeira de Chantada, todo o mundo recoñeceu xa a melodía, pero neste caso está interpretada por Sergio de Miguel, que é un pianista e compositor de 21 anos de Vigo, coido que gañou esta semana o premio Martín Kodax a artista emerxente na gala que acaba de celebrarse, nunha gala na que tamén estaban finalistas nesa mesma categoría as fillas de Casandra, que o están petando moitísimo, que teñen unha morea de datas en festivais, en vilas e cidades este verán que mi madriña querida non quero pensar como van facer. Gañarlle as fillas de Casandra xa indica como de boa ten que ser a túa proposta, sabes? Notase que este rapaz ten moito talento e quen sabe, igual nos vindeiros a través deste premio, pois nos vindeiros meses tamén chega a estar mediáticamente ao mesmo nivel, agardamos. No centro ou unas marxas as que hai que mirar. E o seu proxecto, por certo, chamase Atlántida, así é como se chama o disco que publicou hai pouquiño e co que se fixo con este premio Martín Kodax como artista emerxente, no que estaban tamén finalistas fillas de Casandra, como dicimos, e tamén Lontreira. Imos escoitar un anaquiño máis. E así, con esta muñeira de Chantada un pouco especial, despedimos este Diario Cultural Z con Marto meu carón nos micros. Moitas grazas. Moitas gracias a ti, Silvia. Do outro lado, con Maca Raimúndez e Miguel Grandío na produción, Germán Cacheda no control técnico e Ramiro Santos na montaxe. Nos escoitámonos a vindeira semana. Grazas.